Boa noite a todos e a todas. Vamos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal para este 29 de decembro de 2025. Na orde do día aparece como punto número 1 a aprobación das actas das sesións anteriores de datas 14 de 11 de 2025 e 9 de 12 de 2025. Non sei se os grupos teñen algo que manifestar ou se procedemos directamente á súa aprobación. Con todos a favor daquela? Vale, pois co acordo unánime de todos os presentes apróbase o punto número 1 da orde do día. O punto número 2 da orde do día é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2026, da Deputación Provincial da Coruña, o POS-Plus adicional 1/2026 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. E o ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 22 de decembro de 2025 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta da Concelleira Delegada de Servizos Sociais, Igualdade e Sanidade de 16 de 12 de 2025, contida no expediente correspondente, indicando que na documentación facilitada aos membros da Comisión existía un erro na parte dispositiva, pois se atopaba repetido o parágrafo en termos similares da proposta de acordo, polo que indica que é o segundo parágrafo o que debe manterse para o acordo, suprimindo o primeiro. Transcribes o texto xa correxido, cuya parte expositiva xa é coñecida polos grupos, e basicamente supón unha achega provincial do POS-Plus adicional para o Concello de Carballo por un importe de 224.205,70 euros. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente, con 7 votos a favor do grupo do BNG, 4 abstencións dos grupos, neste caso do Partido Popular e do PSDG-PSOE, a proposta e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos, POS-Plus adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña, para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais, según se indica a continuación, como dicimos, por un importe solicitado para gastos correntes de 224.205,70 euros. Non sei se os grupos queren facer algún tipo de intervención. O noso grupo vai votar. Boa tarde. O noso grupo vai a votar a favor. Creo que na comisión, creo recordar que nos abstuvemos, vamos a votar a favor como podía ser de outro xeito, sobre todo vendo toda a demanda que hai neste Concello nesa parte. Gracias. Polo Partido Popular. Sí. Boa tarde a todos. Neste caso, nos vamos a modificar o voto manifestado na comisión e, como ven sendo habitual, tratándose do POS para gastos sociais extraordinarios, ímolo apoiar. Por lo tanto, por unanimidade, entendo, apróbase o punto número 2 da orde do día. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é o cadro de persoal do Concello de Carballo para o ano 2026. Aprobación inicial. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do luns 22 de decembro de 2025 reflexa o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta de 17 de 12 de 2025 contida no expediente correspondente, cuya parte expositiva xa é coñecida polos grupos. No punto 6 establecese que o cadro de persoal para o 2026 foi obxecto de negociación na mesa de negociación para a determinación das condicións de traballo que tivo lugar ademais o 12 de decembro deste ano en curso. Neste caso, por todo isto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente por unanimidade dos presentes a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación número 1 do cadro de persoal do Concello de Carballo para o ano 2025, que se achega como anexo a esta resolución. E segundo, ordenar a exposición pública do acordo adoptado polo prazo de 15 días hábiles, previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Coruña no tabuleiro de anuncios do Concello de Carballo, a efectos de que as persoas interesadas poden realizar as reclamacións que consideren oportunas. Non sei se os grupos queren facer algún tipo de valoración. Non, simplemente manter o sentido do voto da comisión. Hai acordo na mesa de negociación, non temos moito máis que engadir, sobre todo cando hai acordo entre os sindicatos e os empregados e, ademais, o Concello. Grazas. Por parte do Partido Popular.
No noso caso, e escoitadas as explicacións pertinentes na mesa de negociación e bueno, reiterando o que comenta a señora Vila, non? Que había acordo entre a parte dos traballadores e a parte do goberno local, como ven sendo habitual, se hai acordo na propia mesa de negociación, o grupo parlamentario, o grupo municipal, perdón, popular, vai a apoiar o que emana da mesa de negociación. Polo tanto, manifestamos o apoio a esta aprobación do cadro persoal. Pois agradecendo o voto favorable de todos os grupos, entendo, apróbase por unanimidade o punto número 3 da orde do día. E pasamos agora ao punto número 4, que é a aprobación inicial do Orzamento Xeral do Concello de Carballo para o ano 2026. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 22 de decembro de 2025 reflexa que a presidenta da sesión dou conta da proposta da alcaldía contida no expediente que xa se coñece, cuya parte expositiva se transcribe. Confeccionado o proxecto de Orzamento Xeral do Concello de Carballo para o exercicio 2026, que inclúe exclusivamente o do Concello, o estado de gastos, recolle os créditos necesarios para atender as obrigas exixibles durante o ano 2026 e o estado de ingresos, as previsións razoables dos ingresos que se prevé liquidar. O expediente do Orzamento Xeral para o ano 2026 contén toda a documentación prevista na legislación vixente. Aberto o turno de intervencións, o señor Lorenzo pregunta a señora Lendoiro o motivo polo cal, a diferencia dos anos anteriores, non se acompañou ao expediente un estado de liquidación do presuposto do ano corrente. A señora Lendoiro resposta que o estado é o mesmo que o da liquidación trimestral que se levou recentemente ao pleno da corporación, estando pois o expediente a súa disposición nesa sesión. A vista do anterior, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente, con 7 votos a favor do grupo do Bloque Nacionalista Galego e 4 abstencións dos grupos do Partido Popular e do PSDG-PSOE, a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo, que sería aprobar inicialmente o Orzamento Xeral do Concello de Carballo para o exercicio 2026. Antes da votación, lóxicamente, concederemos a palabra á concelleira de Facenda, que exporá o contido do orzamento que rexirá, que de aprobarse, suporá todo o gasto e ingresos que se van a realizar no ano 2026. E despois procede ao debate do documento. Sí. Boa noite. Bueno, pois vou a dar a intentar a defensa dos orzamentos para o ano 2026. O total xeral, como xa se dixo nas comisións, son 37.673.150, máis de 37.600.000. É un incremento con respecto ao ano pasado de un 11,12%. Este 2026, polo tanto, volve a ser o orzamento inicial máis alto da historia do Concello de Carballo. O documento que traemos aquí ao Pleno, despois de presentarse o capítulo 1 na mesa de negociación e tamén de 2 comisións informativas, ben definido pola concesión dos fondos europeos, os fondos EDIL, por unha cantidade de 6.547.727, que supón un investimento público de 10.912.878 ata o ano 2029. Ademais, o orzamento do 2026 xa non aparecen, como xa se dixo tamén nas comisións, nin ingresos nin gastos do servicio da Unidade de Condutas Aditivas, porque tal como se aprobou no pleno extraordinario do 9 de decembro, pasa a ser un servicio de competencia do Sergas. O orzamento é un documento, e o reitero sempre cando presento os orzamentos, é un documento que mostra en números as liñas políticas do Goberno, tanto na previsión dos ingresos como tamén na planificación dos gastos. En canto aos ingresos, como levamos facendo desde hai anos, é un orzamento realista e prudente.
Por que? Porque a previsión faise desde os servizos económicos e está fundamentada na consolidación dos padróns fiscais e na evolución do liquidado en exercicios anteriores. Polo tanto, non se tocan nin impostos nin tasas. Mais eu insisto, como concelleira de Facenda e a necesaria reflexión, que a estabilidade e o reforzo na prestación dos servizos públicos de calidade ven determinada pola capacidade que ten o Concello de xerar ingresos propios por medio precisamente de impostos, tasas e prezos públicos. No orzamento do 2026 representan o 46,81% do total dos ingresos dos capítulos 1, 2 e 3, que suman máis de 17 millóns de euros, 17.635.576. E isto é posible grazas a unha política fiscal ben medida, proporcional e responsable, e sigue sendo das máis baixas dos concellos do tamaño de Carballo. Ademais, co engadido das altas ratios de recadación, o que indica que os carballeses e carballesas son moi responsables á hora de pagar os tributos. Nese sentido, en canto ao imposto de construcións, segue a evolución favorable dos anos anteriores, o que permite un aumento da previsión de €500.000. Os ingresos por transferencias para gasto corrente procedente de outras administracións, o que se chama o capítulo 4 dos ingresos, sube un 2,63% e representa o outro 42,53% do orzamento dos ingresos. Cun total de 16 millóns de euros, a parte máis importante deste capítulo volve a ser as transferencias do Estado, que representan precisamente o 63,20% dos ingresos do capítulo 4, con máis de 10 millóns de euros, e iso supón que sube un 8,7% en relación ás entregas a conta do ano 2025. As transferencias procedentes da Xunta de Galicia continúan as liñas de anos anteriores, para servicios sociais, para a formación, para a cultura, para a normalización lingüística, para incendios. E o Fondo de Cooperación Local sitúase en un 11,22% máis, 1.396.775,57. En canto á Diputación, tamén continúa coas liñas para deportes, cultura, limpeza de praias, conservatorio. O POS do 2026 para gasto corrente vai a supoñer 1.905.748,49. O POS para gasto social que acabamos de aprobar supón 224.205,70. E neste apartado tamén estarían incluídos os fondos EDIL que entran dentro do que se considera gasto corrente, 352.496. E no capítulo 7 de ingresos, onde se recolle as transferencias para inversións, con un total de 3.067.354,35, supón un incremento de máis de un 245% con respecto ao ano pasado. Representa o 8,14% dos ingresos. Aquí, isto é así porque aquí se recolle a anualidade do 2026 dos fondos EDIL, dos fondos europeos. Tamén está a aportación da Xunta de Galicia a anualidade do 26 para a actuación da humanización da Avenida da Milagrosa e a aportación da Diputación para a Praza de Vigo e dúas obras do POS. Tamén se inclúe neste apartado a redución da débeda do PAI. No capítulo 5 de ingresos patrimoniais, a previsión de intereses por contas bancarias baixa un 49%,
porque baixan tamén os xuros que pagan os bancos. Por último, aparece o capítulo 8 en ingresos, despois de varios anos, a previsión da concertación dun crédito por importe de 889.318,29, precisamente para financiar a parte do Concello no proxecto dos fondos Edil. É un crédito medido e moi prudente, porque tal como se recolle, e así o tendes no informe de intervención, a situación económica do Concello de Carballo permitiría endebedarse ou permite endebedarse ata os 24.426.770,54 euros. Polo tanto, este crédito de 889.318,29 apenas supón unha anualidade teórica de amortización de 253.342,16, que significa apenas o 0,67% do orzamento, é dicir, algo totalmente asumible para un orzamento de máis de 37 millóns de euros. En canto aos gastos, no documento vese que se mantén e reforza o gasto social, garantindo a atención das persoas que máis o necesitan. E así, para a asistencia social primaria orzamentanse máis de 4 millóns de euros, o 10,84% do orzamento. Ello implica liñas de acción que permiten incrementar o servicio de axuda do fogar, que este ano pasará dos 2 millóns de euros, o aumento de horas do comedor sobre rodas ou o programa Concilia. En persoal, coa creación dunha nova praza de traballador social, e así pasan a ser 8, ademais de aumento dun auxiliar administrativo, que xa terían 3 postos na área de administración, fortalecemos a organización para a xestión precisamente da gran demanda que supón os servicios sociais. Ao mesmo tempo, mantemos as axudas a particulares, mantemos as becas, a subvención a entidades sociais, o convenio con Cáritas, o convenio con Vieiro, os programas de cooperación internacional, o programa de violencia de xénero ou asesoría do CIN. O total do gasto de marcado carácter social, que incluiría servicios sociais, educación, a promoción do emprego, supoñen 5.793.269,6 euros do orzamento. Seguindo outra das liñas estratégicas do Goberno, o documento do orzamento tamén amosa a aposta por seguir reforzando a prestación de servicios públicos de calidade, nun contexto innegable de subida de prezos e de custes salariais que se traduce en aumentos nos contratos e nas novas licitacións. O total do programa 1 da política de gastos, que englobaría o que engloba desde a seguridade, o saneamento, o abastecemento, a limpeza viaria, o alumbrado público, os parques e xardíns, as praias, as vías públicas, supón un 47,74% do orzamento, é dicir, casi 18 millóns, 17.988.191,21 euros. A ampliación e mellora na prestacións de servicios refléxase no orzamento con exemplos como o incremento dun 69,49% para o mantenemento de vías no rural, o incremento dun 52% na limpeza de praias, ou o contrato de pala e camión que sube un 20%, e volve a subir o servicio de lacería e canceira, para ofrecer, neste caso, servicio para a colonia felina. Mais o gasto corrente baixa, como xa vos comentei na comisión, o gasto de alumeado público minora
máis de 1 millón de euros con respecto a este 2025, pola contención dos prezos de enerxía eléctrica despois da desproporcionada subida que tuvemos que asumir polos anos 23 e 24. En canto ao gasto de persoal, que son máis de 11 millóns de euros, inclúese o incremento do 2,5% aprobado polo Goberno do Estado para o 2025 e 1,5% para o 2026. Así mesmo, tal e como se explicou na mesa de negociación, créanse novas prazas para reorganizar e reforzar os recursos humanos dos que dispón o Concello, sempre co obxectivo da mellora na atención aos cidadáns e na eficiencia na xestión. Carballo é un concello activo, e un concello activo é un concello que crea oportunidades. Este orzamento mostra que o Goberno segue apostando por un concello dinámico, activo. Así, as políticas de dinamización dos ámbitos económico, educativo, sociocultural, deportivo, supoñen máis de 10 millóns de euros. Seguimos a reforzar os programas de actividades das diferentes áreas, feiras e mercado, deportes, conservatorio, bibliotecas e animación á lectura, envellecemento activo, formación, innovación e emprego, cultura, festas. E facémolo mantendo o apoio aos axentes sociais en todos os ámbitos, no económico, no social, no cultural e no deportivo. As liñas de subvención que configuran o capítulo 4 dos gastos suman un total de 2.244.254 e incrementa sobre o 2025. Mais, para rematar, teño que falar do capítulo 6 do gasto, porque o orzamento presenta tamén nesta previsión inicial a inversión máis alta deste mandato, 6.630.540 euros. É dicir, hai un incremento dun 108,15% na inversión. E digo previsión inicial porque a cuantía pode subir ao longo do 2026. Tal e como se recolle no anexo de inversións, na anualidade do 2026 están precisamente a anualidade dos fondos EDIL, un plan de actuación integrado local para Carballo definido como Carballo a Man, para avanzar na consolidación do noso municipio como cabeceira de comarca e no fortalecemento da capacidade de Carballo para atraer e fixar poboación. No documento están as obras de reurbanización da Praza do Concello, de Cervantes, Gran Vía, da Rúa Túnel, Cesteiros, a renaturalización do ámbito do rego da Balsa, a reforma do primeiro piso do mercado municipal e actuacións como a creación do catálogo digital do mercado ou pantallas informativas ou a xestión digital dos espazos municipais, así como tamén a rede wifi nos centros sociais. Tamén inclúe actuacións urbanísticas importantes como a humanización da Avenida Fisterra e a Praza de Vigo. Continúase co plan de mantemento e reparación de vías públicas tanto no casco urbano como fora do casco urbano. No casco urbano, 130.000 euros, 300.000 para as parroquias, 80.000 para plan de camiños, de pistas forestais para o Gader, 80.000 para pavimentación de accesos ás vivendas en núcleos rurais. Tamén están as obras de abastecemento e saneamento, a Grela e Monte do Carme, a rede de abastecemento de auga potable desde Almacén a Vilar de Francos, en Artes, as melloras en parques infantís, 150.000 euros, a fase 2 da sustitución das pontes do río Anllóns, 125.000 euros, a inversión para deportes, que supón non só a adquisición de terreos, 137.615, sino tamén a reforma para unha pista de atletismo, con 155.000 euros. E facémolo seguindo mantendo
as inversións que ano tras ano facemos nos colexios, nas melloras en equipamentos tanto en instalacións deportivas como nos centros sociais, como tamén nas bibliotecas, ou no fórum, ou no mercado, ou tamén no parque empresarial. Un ano máis, o orzamento para 2026 segue a amosar as fortalezas do Concello de Carballo. Hai unha estrutura estable en ingresos que permite unha previsión equilibrada no gasto para o mantenimento e a mellora dos servicios, para os programas de dinamización das diferentes áreas, para as axudas a todos os sectores sociais. E faino subindo e incrementando a inversión. Todo elo para afrontar novos retos que definen o Carballo do futuro. Porque o futuro constrúese con contas responsables. Por eso, na presentación deste documento, pedimos o apoio favorable aos números para o 2026. Ábrese agora unha quenda de intervencións dos portavoces polo Partido Socialista, portavoz do Partido Socialista, por favor. Ben, agora mesmo Carballo rematou a súa autonomía financiera. Regresamos ao endeudamento. Temos unha pérdida da deuda cero. Por primeira vez en moitos anos, neste Concello, este Concello debe recurrir a un préstamo de 889.318,29. Entón, a xestión anterior non foi capaz de xerar o aforro suficiente para cumprir a parte municipal do Plan EDIN, que sería o 40%, sin hipotecar o noso futuro. Temos aumento de costes financieros, o pago de intereses do capítulo 3 sube 45.000 euros anuales debido a este novo préstamo. Isto é diñeiro que deixa de invertirse directamente nos veciños para ir a beneficio das entidades bancarias. Temos unha inversión artificial respecto ao ano anterior, porque este aumento débese de 3,3 millóns de euros con respecto ao ano 2026, débese casi exclusivamente ao Plan EDIL dos fondos FEDER. Sen a axuda europea dun 18 millóns previsto para o ano 2026 no capítulo 7, a inversión real por habitante caería a niveles moi inferiores a dos municipios como Arteixo ou Oleiros, que manteñen inversións altas en fondos propios. O presuposto ou orzamento admite que para cubrir o 40% da aportación municipal a estes proxectos o Concello non ten aforros e debe hipotecarse. E temos un riesgo de déficit, que así o ven dicindo o informe de intervención, que advirte explícitamente que algunhas previsións de ingresos non son de realización incerta, o que podría xerar déficit na execución orzamentaria. Tamén temos un engrosamento da administración. Créanse novas plazas e, neste caso, nós entendemos que versus servicios reales. Créanse plazas técnicas, secretaría, medio ambiente, patrimonio e promoción interna, pero non as que están a pé de rúa, como na brigada de obras en lugar de postos de oficina. E o compromiso de amortizar unha plaza de auxiliar da axuda no fogar a cambio dun traballador social podría verse como recorte na atención directa aos dependentes. Temos unha debilidade na xestión de ingresos propios, porque parece que na recaudación temos un estancamento, un retroceso, temos un descalabro no mercado e no cementerio. A previsión de ingresos polo mercado de abastos cae un 31,82%, e peor no caso do cementerio, donde admítese unha merma radical dos ingresos ao non prever a adxudicación de novos nichos no 2026, a pesar de que hai unha ampliación en curso. E, ademais, temos unha dependencia extrema de outras administracións. O 42,53% dos ingresos dependen de transferencias do Estado e o 8,14% de fondos europeos da Diputación. Se estas axudas fallan ou se retrasan, o modelo de cidade colapsa. Temos un presuposto tamén, un orzamento centralista, donde fai máis fincapé no foco urbano que no rural. A gran maioría das inversións do Plan EDIL, 2,3 millóns de euros, concéntrase na Plaza do Concello, na Rúa Cervantes Gran Vía, no entorno do Rego da Balsa. E gastan millóns en humanizar o centro, pero para o arreglo de pistas forestais en todas as parroquias só se destinan 98.800 euros adicionais. Entón, parece que estamos creando ou axudando a crear un Carballo a dúas velocidades. Falta previsión e unha caixa de emerxencia.
porque houbo a eliminación do fondo de contingencia. O goberno local decidiu eliminar por completo este fondo do capítulo 5 co argumento de que non se usou en anos anteriores. Entón, temos un risco no entorno ou na contorna volátil. É contradictorio que o alcalde xustifique problemas económicos citando a guerra de Ucrania, o conflicto de Gaza, pero ao mesmo tempo elimina o fondo de emerxencia destinado a cubrir imprevistos precisamente en estes contextos de incertidumbres. E logo temos incrementos de costes en contratos, servicio de limpieza de playa, axuda a domicilio, mantenimento de ascensores, zonas verdes, sufren aumentos importantes. A externalización de servicios sale cada vez máis cara para o cidadán sin que se perciba unha mellora proporcional na calidade. E o informe señala, ademais, varias deficiencias que demostran unha xestión, alo menos, con algo de oscurantismo nas subvencións, porque hai unha ausencia de plan estratégico. O Concello carece dun plan estratégico de subvencións, un documento obligatorio por lei para fixar obxectivos e costes previsibles e, ademais, a interventora exixe máis control na xustificación das actividades subvencionadas. Tamén temos que falar dos recursos mal gastados en competencias impropias que estamos a manter desde o noso Concello. E hai unha advertencia, o Concello está baixa lupa debido ao Plan Económico Financeiro 2025-2026. A interventora avisa que para cumprir ca estabilidade presupuestaria o Concello podría verse obrigado a non executar programas ou actividades previstos inicialmente, isto que suporía que o orzamento que se presenta hoxe seguramente poida adolecer de algo de papel mollado se a recaudación non acompaña. E, ademais, pasamos da suficiencia a pagar ingresos bancarios. Elimina o colchón para imprevistos que tiñamos de 20.000 euros no 2025, deixando o Concello vulnerable. Sube en 1.192,38 euros o gasto por habitante, pero en gran parte é gasto corriente ou de deuda, e crecen moito, pero basadas en préstamos e axudas externas, as inversións non en xestión local. Se ademais facemos caso á execución dos orzamentos do ano 2024, temos un remanente de 14 millóns, máis menos, que resulta a diferencia entre o que poderíamos gastar e o que non gastamos. Siga habendo obras que ano tras ano non se comenzan, polo que isto é o resultado que chegamos. Ademais, deixáronse máis menos 2 millóns pendientes de pago para o ano seguinte, neste caso 25. A conclusión é que a execución do orzamento é moi baixa. Para o ano 2025, a peche da data que tiñamos, non se ingresou o estimado, por exemplo, en Cementerio e Mercado, e recadáronse menos de 15 millóns do previsto, polo que esta previsión non se chegou da materialización, e deste xeito temos neste momento, a falta de cierre do exercicio, un boratiño de 15 millóns. Ademais, 6 millóns aínda non se poideron ingresar. A conclusión é que fantaseamos cos ingresos que non se poidan materializar e tampouco probemos estas correccións neste novo orzamento. En todo caso, a día de hoxe executou o 69% do orzamento total. E cando falamos de inversións, no capítulo de inversións, según o documento anexo que se nos facilitou, efectivamente, na memoria da alcaldía sí que se fala do centro de entidades sociales e tamén se fala do auditorio, sin embargo, no anexo de inversións non hai nin un euro destinado nin para ese auditorio, nin para ese centro de entidades sociales. É verdad que sí que aparece unha reurbanización da Plaza do Concello, etc., pero tamén é verdade que a Veña Fisterra tamén está subvencionada por un 30% da Xunta de Galicia e fora do casco urbano temos 300.000 euros en rúas e vías. E é verdad que temos o saneamento na Grela de 531.000 euros, do cal agradecemos que se poida poñer o saneamento nesas zonas. Tamén o equipamento do foro en 58.000 euros e outras inversións en outros coles 70.000 euros. Aquí non temos moito máis que engadir, que estarían ben en este caso, deberían estar moito máis. Pero sí destacar que temos unha reforma do edificio do Pazo da Cultura de 170.000 euros que, según falamos na Xunta de Voceiros o venres, realmente terminouse perdendo a subvención por falta de concesión de aplazamento de pago por parte do aplazamento de execución de obra por parte da Xunta de Galicia, pero tamén por parte do Concello por non ter, alo menos, aínda que estuvésemos pendentes do ascensor, ter executado unha parte desa obra. Esta adquisición de terreos para aparcamentos en Pabillón Vila de Negreira, fase 1, entendemos que é para a zona deportiva.
en este caso, porque senón non ten moita máis explicación. E unha reforma de pista de atletismo que se realmente vai no mesmo sitio na que está, levamos anos dicindo que non dá cuajao, creo que é a terceira inversión que se fai no mesmo sitio. En canto a reforma do piso do mercado e a creación do catálogo digital, iso ven todo na memoria da alcaldía, que efectivamente todo se fará con fondo civil. En conclusión, podemos decir que os nosos orzamentos é verdad que son ambiciosos, pero os nosos orzamentos se vai a pasar como no ano 2025 están basados en recaudación e ingresos que en parte son dudosos e, sobre todo, non hai inversións importantes en fondos propios por parte do Goberno municipal, senón que casi todas as inversións e todo o gasto que se vai a facer importante vai a facer con fondos de outras administracións. Sí, por parte do Partido Popular, se portavoz. Ben, boa tarde de novo. Hoxe debátense uns orzamentos para 2026 que, lonxe de marcar un rumbo claro para Carballo, consolidan un modelo esgotado, baseado en inflar o gasto corriente, vivir das transferencias externas e renunciar a unha planificación seria das inversións. E isto non o digo eu, non o di o Partido Popular. Dío a realidade contable do Concello. Dío a liquidación do ano 2024, o último ano que temos liquidado por completo, e dío tamén os datos que temos do orzamento do 2025 que se aprobou hai un ano. Porque o primeiro que hai que dicir con claridade é que o último orzamento liquidado do 2024, como dicía, foi un fracaso na execución real das políticas públicas. Dos case 19 millóns de euros previstos en investimentos, só se executaron alrededor de 8,2 millóns, é dicir, un 43% de execución real. A metade do que vostedes anunciaron, algo ao que xa nos teñen vostedes acostumbrados, xusto a metade do que venden é o que fan. A metade do que Carballo necesita ou os entender ou o que necesitaba Carballo ao seu entender, non ao noso. Incluso hai que poñer en valor que algunhas das cousas que se fixeron foron propostas que no seu momento na campaña electoral fixo o Partido Popular. Poderíamos estar a falar dun ano excepcional, pero non é así. Non estamos a falar dun ano excepcional nin dunha situación sobrevida. Estes orzamentos que hoxe nos presentan aquí non deixan de ser un patrón, unha constante. Un xeito de gobernar baseado en anunciar moito e facer pouco. En aprobar créditos que logo non se executan, en inflar partidas que logo quedan en papel mollado, e isto ten consecuencias. Obras que non chegan, servizos que non melloran, barrios que seguen igual e un rural abandonado que continúa á espera dun goberno local. A liquidación do 2024 tamén deixa outra evidencia. O gasto corrente segue disparado, especialmente en contratos estruturais como lixo, limpeza viaria, alumeado ou ciclo da auga. Só en limpeza viaria e recollida de residuos superamos os 2,7 millóns de euros. En alumeado público imos por riba dos 2,6 millóns. Mentres tanto, os ingresos propios non medran ao mesmo ritmo, xa o apuntaba a señora Vila. Mentres tanto, decía que non medran esos ingresos ao mesmo ritmo. De feito, no 2024 houbo desviacións negativas en impostos indirectos, taxas e prezos públicos e mesmo ingresos patrimoniais. E polo que podemos comprobar no documento facilitado o que eu fixen referencia na comisión e agradezco que se nos fixera chegar pola plataforma, no ano 2025 vamos a ter, como decimos, un clon do que pasou no ano 2024. Isto supón que gastamos máis, ingresamos menos e dependemos cada vez máis das transferencias de outras administracións. E aquí entra o orzamento do ano 2025 que vostedes aprobaron como se fose a solución a todos os problemas, pero que o fixeron foi, de novo, consolidar o desequilibrio estrutural.
Máis gasto corrente, máis dependencia da Xunta, Diputación e Estado, e unhas inversións que, unha vez máis, se reparten en pequenas partidas sen visión estratégica. Vaise apañando e parcheando. Unha suma de proxectos inconexos, moitos deles repetidos ano tras ano, porque non se executan, e outros que directamente se financian con remanentes. E todo porque non hai unha planificación plurianual. O goberno do BNG non ten un plan para Carballo. Os orzamentos tamén confirman outra cousa. Carballo non ten unha política de vivenda, non ten unha política económica, nin ten unha política de modernización dos servizos públicos. O que hai é un mantemento inercial do que xa existe, sen ambición e sen proxecto de futuro. E chegamos así a este orzamento do 2026 que pretende pasar por un documento solvente, cando en realidade é un exercicio de continuidade nese sin rumbo que vostedes levan nos últimos anos. Un orzamento que non corrixe os erros de anos anteriores, que non incorpora aprendizaxes de outros anos e que non responde aos retos reais que ten que afrontar Carballo. Porque se algo debería de facer un goberno responsable é partir de realidade. Se en 2024 só executamos o 43% das inversións, non poden vostedes volver a presentar un orzamento inflado en investimento como se nada tivese pasado. Se en 2024 houve máis de 2 millóns de euros pendentes de cobro, non poden seguir estimando ingresos como se todo se fose a recadar. Se en 2024, e falo do 24 porque é o ano que temos liquidado por completo, o gasto corrente medrou por riba da capacidade real de financiamento, non poden seguir engadindo contratos e servizos en revisar o modelo. Vostedes vivían dos seus remanentes. Agora que xa non se poden incorporar os remanentes, chegamos e dámonos de bruces coa realidade. Sobre todo, se no ano 24 e 25 quedou claro que Carballo precisa un proxecto estratégico, non poden volver vostedes a traer un orzamento que é simplemente unha suma de partidas. Unhas partidas que agora están sumamente condicionadas por eses fondos europeos que se preconcederon. Non son transferencias directas. Hai que traballar e hai que xustificar, e o que está claro é que se se fan as cousas como temos o exemplo desta axuda a través da Xunta de Galicia, dos fondos FEDER, do Pazo da Cultura, a verdade é que o futuro que nos espera aos carballeses é bastante precario. Carballo necesita outra cousa. Carballo necesita planificación, necesita prioridades claras, necesita un investimento productivo, necesita apostar polo rural, pola industria, pola mobilidade real e non polo urbanismo táctico, pola modernización dos servizos públicos, tamén temos que apostar por ela, e pola eficiencia na xestión. E nada diso aparece en estes orzamentos. Temos semáforos apagados dende hai anos, temos a sinalización horizontal bastante deficiente, pasos de peóns que nin se ven. Temos unha débeda pendente coa conciliación, teñen vostedes unha débeda pendente coa conciliación das familias de Carballo, e teñen vostedes unha débeda moi grande co mantemento do espazo público. Polo tanto, este orzamento non é unha folla de ruta. O orzamento que traen hoxe aquí é un trámite, non é un proxecto, é un parche. Non é unha visión de futuro, senón que é a confirmación de que o goberno municipal perdeu a capacidade de liderar Carballo. E por iso, señor alcalde, señoras e señores concelleiros, o PP non vai apoiar estes orzamentos. E non podemos facelo porque non responden ao que Carballo necesita, porque non corrixen os erros do pasado e porque non ofrecen un futuro mellor para o noso concello. E, señora Lendoiro, o futuro tamén se construe con ambición, non só con prudencia. Nós insistiremos en que Carballo merece máis, e nós imos a seguir traballando para que ese máis chegue canto antes. Xa queda menos. Gracias. Por parte do BNG. Non escoita, Xosé, agora. Como non sei se vou intervir máis, aproveito para desexarlle un bo remate de ano e un bo 2026. En todo caso, eu despois de escoitar as intervencións, primeiro, escoitando atentamente a intervención
da voceira do PSOE, despois de falar de endevedamento, hipotecarnos, investimento artificial, a resposta de DIR, engrosamento da administración, descalabro, eliminación do fondo de contingencia, bueno, un montón de cousas. Eu remataría a intervención dicindo, aínda así, somos seguramente un dos 5 millores concellos xestionados de Galiza. Curiosamente. Porque, aínda así, os outros están peor. Algo debemos estar facendo ben. En todo caso, eu teño que recordar que o plan de subvencións, que efectivamente estamos obligados os concellos de máis de 20.000 habitantes en telo, tamén están obligadas as deputacións e tamén están obligados as administracións autonómicas. Eu creo que na provincia de Coruña, que eu recorde, de momento somos a única administración que eu ten é a Deputación da Coruña. E témolo desde hai ano e medio, que non teníamos planes, era un de reparos de intervención a todas as subvencións que poñemos. Non hai plan de subvencións. Ahora poñennos outras cousas que non son o plan de subvencións, pero que van por aí igual, non? Pero de deputacións, se eu non recordo mal, había un informe da propia deputación que decía que só a tiñamos nós a nivel de Estado, que estaba planificando Sevilla, bueno, algúns teñen un folio, bueno, que non é unha cousa que se poida achacar a Carballo desgraciadamente. Eu creo que o ten que ver, pero non o ten ninguén. Esa é a realidade. Bueno, vou ir por o que decía o señor Lorenzo. Por lo menos a voceira do PSOE non nos dixo que éramos continuistas, porque claro, estamos falando de un orzamento que é o máis alto da historia, 37 millóns e pico, que contempla un fondo europeo que tamén é o máis alto da historia, que o fondo europeo foi concedido justamente por ter planificación, porque se non houbera planificación non se nos concedería, e vostede di que somos continuistas. Bueno, eu recomendaríades que cambiaran esa táctica, porque este goberno continuista leva desde 2003 escoitando que somos continuistas. Algo estaremos facendo ben cando repetidamente a sociedade carballesa premia a continuidade dun goberno, e a continuidade dun goberno obedece a un modelo. Efectivamente que somos continuistas. E se temos a oportunidade dentro de 4 anos de ter orzamentos aquí, seguiremos tendo orzamentos continuistas, porque obedecen a unha estrategia de goberno. Nós temos unha planificación que é pública, que se chama Carballo 2030, que aí ven recollido prácticamente todo o que quere facer este goberno, que é unha continuación do que leva facendo 2015-2020, etc. Porque temos unha folla de ruta. Pódese nos decir que non están de acordo con este orzamento. Seguramente, se nós estuéramos nese lado, diríamos tamén que non estamos de acordo, aínda que só fora porque nós non o fixemos. Cada grupo político ten unha idea e ten un modelo de xestión que non ten por que estar de acordo cos gobernos, evidentemente. Pódese dicir, mire, este non é o noso orzamento, por lo tanto non o imos apoiar. É dicir certas cuestións como que non hai planificación cando a realidade, que é moi quisquillosa, pois evidentemente demostra que hai planificación, porque cando se concorre a fondos europeos que premian a planificación e recibimos 6,5 millóns, resulta que algunha planificación haberá. E, señor Lorenzo, sinceramente, vostede empezou a súa intervención falando deso, non? De continuismo, modelo esgotado. O modelo, desde que está vostede aquí, e 3 voceiros anteriores, leva sendo un modelo esgotado. 3 voceiros anteriores do PP levan dicindo que este goberno está esgotado e que ten un modelo esgotado. E fala vostede do gasto corrente, que se incrementa o gasto corrente. Vostedes, por un lado, piden investimentos e, por outro lado, critican o gasto corrente. Por lo menos non utilizan o que utilizaban outros voceiros que pasaron por aquí, que falaban de gasto superfluo. Esta vez, por lo menos, é gasto corrente. Hai unha cuestión que podemos recurrir á intervención ou á Secretaría, se nos dá ou nos quita razón, que é todo investimento de hoxe é gasto corrente de mañán. Este concello é un concello eminentemente inversor. Prácticamente anualmente, todos os anos, no ranking de investimentos, que non noso, sino do sector da construción, Carballo aparece prácticamente a par das cidades da provincia, prácticamente a par de Ferrol e de Compostela. Por lo tanto, somos un concello eminentemente inversor, investimos unha cantidade de cartos grandísima, e, por certo, necesitamos engrosar a administración porque este concello, a nivel de plantilla funcionarial, fai auténticos milagros, porque con unha plantilla escasísima
tanto a nivel de secretaría de intervención como de contratación, escasísima, é capaz de contratar tanto como concellos que teñen exércitos na contratación pública como é Ferrol ou Compostela. Xa non digamos outros concellos máis do noso tamaño que teñen moitísima máis xente que nós nas plantillas municipales. E di algo vostede que é curioso tamén. Di, ustedes, de alguna maneira, empeñan a súa sorte ao pouco que lles poida transferir a Xunta. Home, non. Se nós temos que esperar, se este Concello ten que esperar por as transferencias da Xunta, podemos pechar a porta. Eu podo dicir concellos que poden esperar por as transferencias da Xunta. Ribadeo, 44 convenios nos últimos anos, 9 millóns de euros. Ese sí poden esperar por as transferencias da Xunta. Pero podo dicir máis, Viveiro, cambio de goberno e obrase o milagro. A circunvalación por a que estaban esperando, como a de Carballo, asínas esta semana, cando o anterior equipo de goberno se dixera que era un plan inviable. Dígolles outro, Ribeira, donde se lles negou durante os 2 últimos anos tanto reunións co goberno galego como a posibilidade real de ter un xeriátrico, cambio de goberno, moción de censura, resucita o xeriátrico. Home, eses concellos si poden esperar por a Xunta. Nós, coas transferencias que recibimos, a verdade é que moito non podemos esperar. E creo que vostedes tampouco poñen moito en valor que non sangremos a sociedade de Carballo con tasas e con impostos. Se este Concello contemplara máis capacidade propia para facer inversión, a única capacidade propia que eu coñezo para facer inversión é articular impostos, tasas e outro tipo de ingresos por parte da sociedade. Estarían nos dicindo a ustedes aquí que estamos sangrando a sociedade carballesa. Nós non queremos sangrar a sociedade carballesa. É claro que dependemos dos investimentos das outras administracións públicas, como dependen o resto dos concellos, como dependen incluso as administracións grandes. O quéreme decir vostede, señor portavoz do Partido Socialista, do Partido Popular, que tamén é deputado autonómico, que todo o que recibe a Xunta de Galicia do Estado ou da GADER non é o grosso, ou da Europa non é o grosso do orzamento autonómico. Non son investimentos de outras administracións, señora do Partido Socialista. Claro que todos investimos coas transferencias de outras administracións, porque aínda falta esa lei de financiamento local, esa materia pendente que teñen vostedes, as dúas forzas políticas pendentes de aprobar no Estado para tratar as administracións locais como administracións maduras, non dependentes. Eso está pendente por facer. É claro que a nosa dependencia das transferencias do Estado, das transferencias da Xunta e da propia Deputación son altísimas. E voulles facer unha recomendación, neste caso o Partido Popular, porque o PSOE está de acordo con nós, estamos gobernando unha administración que invirte de 257 millóns en torno a 100 millóns de transferencias aos concellos. De 257, aos 93 concellos da provincia, destinamos a través de transferencia directa e con a capacidade total para decidir en que a gastan, máis de 100 millóns de euros. Nós estamos pedindo á Xunta de Galicia que a través do plan de cooperación lle distribúa aos 313 concellos de Galicia 200 millóns de euros. Estamos falando dunha administración pública que ten 14.000 millóns, 14.400 millóns de orzamento. Pedimos 200. A Deputación con 257 inviste 100. Para 93 pedimos 200 para todos os concellos. Pois, eu creo que aí teñen vostedes unha cuestión que podrían axudar grandemente aos concellos a ter máis recursos para investir. Pero miren unha cousa, vostedes falan de conciliación e de benestar. Home, todos sabemos o que hai, non? Estamos licitando servicios para o que recibimos menos da metade do que nos custan. Da administración que a través da lei non o ten que compensar. E podemos falar de competencias impropias, das que non recibimos nin o 50% nin moito menos. Foi un ministro do Partido Popular o que dixo que as competencias impropias podíanse prestar sempre que a administración que tuvera a competencia propia pois destinar os recursos necesarios para prestala. Ainda estamos esperando o cumprimento desa lei. Pero vamos falar de outra cousa que foi o central da argumentación tanto dunha forza política como da outra. Aquí falouse da obra do Pazo á Cultura, do perda da subvención e da inexecución orzamentaria. Eu aí vou ir a datos concretos. A Xunta, a propia Xunta, recoñeciu fai pouco as dificultades que tiña para contratar. E recoñeciu tamén que a día de hoxe só ten executados transferencia da Unión Europea, por exemplo,
por valor de 67% do total. Fai un análisis que é un análisis de sentido común, porque o Estado está na mesma situación, estamos na mesma situación os concellos. Hai varias cousas, e aquí está un señor que é membro do sector da construción, que podemos pedir a intervención e podeme dar ou quitar razón, pero creo que non me quitaría. Hai varias cousas que influyen en eso. Primeiro, a crisis de mano de obra do sector da construción. As dificultades que teñen as empresas para ter capacidade humana para traballar nas licitacións. Eso fai que cada vez teñamos menos licitadores nun momento en donde hai gran cantidade de obra pública licitándose. Segundo, a fluctuación de precios do mercado. A Xunta propia recoñeciu a semana pasada que evidentemente boa parte de que o nivel de licitación dos proxectos europeos estivera tan baixo e que a fluctuación do mercado facía que proxectos que se fixeran hai ano e medio quedaran obsoletos por prezo. E que, polo tanto, o que facían é retraer as empresas de asistir ás licitacións públicas. E segundo, a saturación dos servicios de contratación no momento en que hai moitísima licitación pública. Por lo tanto, é algo que non se lle pode achacar ao Concello de Carballo. Se facemos política seria e rigurosa e facemos un análisis de como están as administracións públicas, tanto as do noso tamaño, as máis grandes como as máis pequenas, veremos que todos temos enormes problemas coa contratación. Todos temos enormes problemas coa contratación. E iso tamén nos debe facer reflexionar sobre as cuestións que nos deben importar a todos como a sociedade, pero non é algo que se lle poida achacar ao Concello de Carballo. Existen problemas que non son locais, afectanlle, como digo, ao Goberno Central, que ten os Next Generation, señora Vila, 140.000 millóns de euros por debaixo do 60% de execución. Son os Next Generation. E que o propio Goberno recoñece que os investimentos e licitacións propias e ordinarias anuales están por niveles baixísimos por a saturación da contratación pública. Xa falei do caso da Xunta, podemos falar da Deputación, donde tamén temos un nivel de inexecución altísimo. Claro, os concellos están na mesma situación. Por lo tanto, eu creo que fora das diferencias de modelo, que efectivamente as temos e que as podemos criticar, pois tamén podemos chegar a un acordo que estamos diante dun orzamento esperanzador e histórico para o Concello de Carballo e que marca claramente investimentos que son importantísimos de cara ao futuro, dun futuro sexa gobernado por nós ou sexa gobernado por calquera forza política que está aquí, porque con ese diñeiro vanse facer obras que se van reclamando aquí moito tempo e que desafortunadamente cos recursos propios dunha administración pública como esta serían moi distintos, moi difícil de executar. E voulle falar de algo que na súa intervención, coa que habitualmente estou de acordo, escoito con interés, porque ademais eu creo que hai certa sensibilidade na que temos moitos puntos de acordo, na que me doiu especialmente. Vostede fala de un endeudamento a unha hipoteca municipal. Mire, o informe de intervención e a exposición da Concelleira de Facenda fala dun investimento moi razoable ou moi medido. E o informe de intervención tamén. Estamos nunha administración pública que se vai endevedar para investir prácticamente 11 millóns de euros, que se vai endevedar por debaixo dos 900.000. Cando se podían endevedar até 24 millóns sin entrar en risco. Até 24 millóns sin entrar en risco. Vámonos a endevedar por debaixo dos 900.000. Dígolle que hai moi poucos concellos que estén por debaixo de débeda de 900.000 euros que eu coñeza. E coñezo uns cuantos. Home, eu creo que é bastante razonable endevedarse 900.000 para investir 11 millóns de euros. Eu creo que non é unha irresponsabilidade. Eu creo que realmente é unha cuestión de obrigado por cumprimento por parte dun goberno. Como vai deixar de investir 11 millóns de euros por endevedarse en 900.000? Non o entendería ninguén. E logo vou ir xa, para rematar, nunha cuestión que tamén suscita debate en todos os plenos de orzamento, que é o Carballo das dúas velocidades, e o Carballo das parroquias, e o Carballo da vila. A maioría dos investimentos de plans, de obras e servicios, fanse no rural. Pero estamos falando de cantidades enormes. Somos un concello que ten seguramente o saneamento máis extendido
por a súa mancha territorial de toda, non digo da provincia de Coruña, de toda Galiza. Temos un abastecemento de auga que estamos levando a todos os puntos, e temos 300 e pico de núcleos de poboación. Facemos investimentos que están no rural, seguramente, a maior parte deles, moi por debaixo da terra, e, por lo tanto, vense pouco. Temos prácticamente 700 kilómetros de vías municipales que non están en perfecto estado, pero que están nun estado moi decente, que nos consumen grandes cantidades de diñeiro. A concelleira falou de 18 millóns de euros para mantementos. Estamos facendo centros sociales en todas as parroquias. Temos un nivel de inversión no rural de Carballo enorme. Xa lle gustaría ter a vila un nivel de inversión que vai no ter ora grazas ao Sedil, pero nunca estuvo a vila ao nivel de inversión do medio rural, vivindo moito máis xente na vila, no casco urbano, que no resto rural. Pero para nós, as parroquias do rural carballés sempre foron unha urxencia, unha prioridade. O que pasa que somos un concello enorme. Eu sempre, cando me falan de Carballo, digo que casi somos un estado. Somos 187 km cuadrados, 300 e pico núcleos de poboación e 32.000 habitantes. Evidentemente, por moito que podíamos reforzar este orzamento, seguramente con outros 20 millóns de euros hasta case duplicalos, e seguramente nos quedarían buratos sin tapar. Por lo tanto, hai que reconocer tamén as propias eivas que temos a hora de xestionar tantísimo territorio. Nunca vai a ser perfecto. Pero, bueno, eu creo que eso do Carballo de dúas velocidades cada vez sostense menos, ese argumento. Porque podemos ir parroquia por parroquia e vendo o que se investiu en cada unha delas. E chamaríanos moitísimo a atención o sumatorio do esforzo inversor do Concello de Carballo no rural carballés e na vila de Carballo. Cando xa digo, na vila de Carballo viven agora mesmo máis da metade da poboación de todo o territorio municipal. E xa remato con unha cuestión. Os investimentos que facemos para Carballo non son para os que vivimos na vila de Carballo. Son para o conxunto da cidadanía carballesa. Vamos facer un auditorio que estuvo demandado durante moitos anos por unha asociación que fai, seguramente, un dos 2 festivales de teatro máis importantes, e ese auditorio non imos ir solamente os de Carballo, da vila de Carballo. Van ir os do rural tamén e incluso os de fora de Carballo. Vamos facer un edificio para entidades sociosanitarias, prestadores de servizos, que non vamos usar solamente as persoas que vivimos en Carballo, na vila de Carballo, vai usar toda a sociedade de Carballo. E así en calquera outra investimento en infraestructura. Por lo tanto, evidentemente, eu agardábame o seu voto e escoito con atención as súas intervencións e entendo que teñan modelos diferentes. Entendo tamén que voten en contra dun orzamento que non fixeron vostedes. Pero eu creo que este orzamento, si eu levo aquí desde 2011, de todos os anos orzamentarios que houve e todos os orzamentos que pasaron por este salón de plenos, seguramente o orzamento que ten menos argumentos para votar en contra, sinceramente, é este. Primeiro, porque é o máis grande da historia, é o que contempla maior investimento e seguramente é o que pon no terreo de xogo da gobernanza municipal os investimentos máis potentes de cada futuro inmediato, a 2 anos. Por lo tanto, despois, evidentemente, podemos falar de modelos e podemos falar, cada un ataca o orzamento por onde queira para afrontar un debate como este. Pero, xa digo, nós estamos moi orgullosos del, defendemos a morte, senón nos traeríamos aquí, pero é que ademais creemos que desde que o BNG participa no goberno desta administración pública, 2003, xa choveu, este seguramente é o orzamento máis potente e máis de futuro de todos os que pasaron por aquí e xa van uns cantos anos. Nada máis e moitas gracias. Sí, neste gracias. caso abrimos unha pequena rolda neste caso de réplica que o Partido Socialista. Señor alcalde, polo turno de palabra. Solamente quería facer tres puntualizacións. As últimas palabras que vostede dixo, señor Regueira, creo que lle escoitei o ano pasado, non a palabra de potentes e a 2 anos vista, pero os millores, máis grandes, máis fortes orzamentos do Concello de Carballo, creo que lle escoitei o ano pasado.
Se fago memoria, seguramente o anterior sempre remata cunha frase, se non é a mesma, é moi parecida, e como antes non se gravaban os plenos, non podo recordar palabras textuales, pero o seu argumento para rematar, que tamén é moi potente ese argumento, pois son parecidos ano tras ano, non? En todo caso, eu xa lle adianto que o noso grupo vai xaster, non son os nosos orzamentos, aínda que entendemos que parte deles, se coincidirían con nós, non cabe a menor dúda que todo o que teña que ver ca inversión en axudas ás persoas, o Partido Socialista sempre vai defender, e eu así eu teño falado co grupo de goberno, en todo caso, que os cartos que fagan falta para axudarlle as persoas, desde o Partido Socialista non vai haber ningún problema, co cal nos, en ese sentido, por eso nos vamos a abster. Ora ben, quería facer un par de puntualizacións. Mire, a Vila de Negreira, ni está ni se la espera, aparecía antes en inversión, xa desapareciu tamén. O modelo que temos de futuro para Carballo, se é a circulación que temos e a forma de distribuir o tráfico, etc., pois non sei, ao mellor habría que hacérselo mirar. Pero voulle dicir tamén a revisión de precios, isto que falaba vostede dos contratos e da revisión de precios. Seguramente, efectivamente, que adolecen todas as administracións, pero xa fai máis de 3 anos, 4 anos, 5 anos, que vimos arrastrando este problema, que fai falta a revisión de precios, efectivamente, pola crisis da mano de obra, sobre todo pola fluctuación de precios no mercado. Pois, ao mellor, temos que facer un pouco máis atractivos os contratos, e ao mellor temos que soltar un pouco máis a man en eses precios para que as empresas se animen e participen nas mesas de contratación do noso Concello, entre outros, que non quero dicir que sea exclusivamente problema do noso Concello. E en canto á débeda dos bancos, teño que decir que, vamos a ver, o Concello de Carballo é verdad que ten marxen de anualidades, estamos falando 2035, 2034, etc., vale? Pero o Concello de Carballo agora mesmo ten pendente de pago o 1 do 1 do 26 en Diputación 2.628.738,12, fomos esgotando os períodos de carencia e temos interés cero, é verdad que non lo podemos permitir, efectivamente que Carballo pode permitir. E logo a maiores este ano fomos pedir un préstamo. Non é por pedir o préstamo, señor Regueira, podíamos pedir isto e máis, efectivamente, pero claro, eu entendo que faltan 3 partes dos fondos civil, e daquela hasta onde nos teremos que endeudar, que nivel de endeudamento teremos para esas outras partes dos fondos civil que nós non vemos aquí. Son para a anualidade do ano 26, pero quedan outras 3 partes para os fondos civil, que serán 27, 28, non? Os seguintes anos subirá a deuda, pero é que en todo caso, efectivamente, se somos ambiciosos, e claramente ambiciosos, pois ao mellor temos que empeñarnos en algo máis que 900.000 euros. Entón, eu solamente queria deixar en riba da mesa estas puntualizacións, que xa digo, en xeral, as inversións son as que son, pero bueno, cando estamos falando de edificio de entidades sociales, houve outros fondos por aí, houve outras administracións, e estamos falando de casi 12 anos vista, señor Regueira. Cando falamos dese edificio, primeiro era que a Xunta non desafectaba, logo de desafectalo era que había que demolelo, logo de demolelo era a estación eléctrica leva tempo feita, e neste documento que os concelleiros temos de investimento non aparece un euro. Outro día salía na prensa que se aprobou un concurso de ideas, que xa temos, unha visión do edificio, co cal congratulámonos, porque quero yo recordar que estive no programa electoral do Partido Socialista e además foi das primeiras mocións que o noso grupo político puxo encima da mesa, ou enriba da mesa. Entón, eu creo que está ben o do auditorio, que me parece perfecto, pero tamén é ben certo que hai cousas que, con estes mesmos fondos, levamos máis tempo esperando por eles. Pouco máis me queda que añadir, simplemente que, eu sigo mantendo o da execución dos orzamentos, sigo mantendo que hai que facer un esforzo máis importante para poder executalos, entre outras cousas, porque ademais os recursos que queden van a remanente, só se poden gastar de forma taxativa en fondos financieramente sostibles e non é tan fácil encaixar en eles. E entón, para que queremos aí no limbo X millóns de euros ou centos de miles cando non lle podemos meter man? Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, non sei quere facer uso da réplica. Ben, señor Regueira, eu
respeto moito os seus argumentos, pero xa lle dixen máis veces, non? É que nós temos que facer o noso papel de oposición. E cando vostede di que lle molesta, que lle doen especialmente algunhas cousas que escoita, que non entende que vexamos argumentos para estes maravillosos orzamentos que hoxe nos traen aquí, porque a retórica e o papel aguanta o todo, non? Pero nós temos que facer oposición. Ao mellor están vostedes acostumbrados a ter pouca oposición. Non lle digo que non. Con todo o respeto aos que me precederon, pero de verdade, é que creo que xa chegou o momento. Xa chegou o momento de que vostedes se den conta de que vostedes non teñen 21 concelleiros. Vostede fixo agora aquí unha intervención, primeiro para vender as bondades da Deputación, estamos a falar dos orzamentos municipais, para criticar a Xunta, de paso, algo que levan vostedes no seu ADN, non sei como van a facer se algún día gobernan, e despois, se vostede ten que facer tanto malabarismo e tanto requiebro, para falar das bondades dos seus orzamentos, sin falar dos seus orzamentos, o mellor tambos non serán. E despois, en canto ao tema dos resultados electorais e de que nós decimos que son continuistas e que para vostedes ser continuistas é un mérito, non? Eu recórdolle que vostedes teñen 13 concelleiros de 21. Unha cifra nada desdeñable, xa quixéramos nós para nós. Pero iso non lles dá digamos, a pátina de que o fan todo ben. Porque senón, en vez de ter 13, terían 21. Seguramente, ou 20, seguramente, non? Eu discrepo con vostede e dende o respeto e sin buscar crispación, non? Vostedes non son un concello inversor, vostedes son un concello vendedor. Son un concello que vende ben, moi ben, teñen uns grandes servicios de comunicación, venden moi ben o que din que van a facer. Pero os números ao final din que de cada dúas cousas que venden, fan unha. E ás veces hai que ver o que se fai, como se fai, e o que dura o que se fai. Porque ao final non se trata só de invertir, sino que hai que optimizar tamén o que se invirte. Non é unha cuestión de decir fago moitas cousas daquela maneira, porque ao mellor precisamente en ese marco que temos agora mesmo, que vostede acaba de describir, hai que seleccionar ben o que se fai e como se fai e como se propón a licitación e os plegos para que sexan, digamos, atractivos para as empresas, non? Vostede dixo que é un orzamento esperanzador e histórico para Carballo e que se van a facer obras. Vanse facer? Verémolo. Os veciños de Xoane levan anos esperando polo seu centro social. Bueno, en Goiáns, perdón. Non se vai facer o centro social de Goiáns, non se está facendo. Non, eu digo, levan anos esperando, a día de hoxe non está operativo. Ben, a nós non se nos invitou a ninguna inauguración. Vale, ben, entón non está rematado. E levamos anos, sí ou non, falando do centro social de Goiáns. O edificio de entidades sociais, ano 2018, xa se falaba del. Foi a súa gran promesa no ano 2019, promesa electoral. A Avenida Finisterre, pois gracias, en parte, ao empuxe do Partido Popular, que trouxo aquí dúas veces mocións para que se chegara a un acordo coa Xunta de Galicia. Porque a vostedes no ano 2019 xa se lles dixo que puxeran un proxecto, unha memoria valorada en riba da mesa, e vostedes negáronse anos sistemáticamente a presentala. E no momento no que presentaron, chegouse a un acordo, e aí está a financiación do 70-30. Para nós é unha boa nova. Para vostedes? Ben, pero chega tarde. Xa tiña que ter chegado. Vale, pero nós levamos do ano 2019 reclamando esa infraestructura. A reforma do Pazo da Cultura xa se fixo un proxecto,
íbase facer por fases, adxudicouse, túvose que meter outra vez no caixón, agora estáse facendo con unha financiación ao 50% con fondos FEDER que vehicula a Xunta de Galicia, agora pérdese ese proxecto, o alcalde outro día dixo que se intentou incluso frenar as intervencións que faltan, porque é verdad que fan un roto na economía do Concello, 285.000 euros, agora hai que sacarlos de algún sitio. Cando eran 285.000 euros que estaban asegurados por parte da Xunta de Galicia. Vamos a ver o que pasa con iso. Eu entendo que se está traballando para intentar chegar a un acordo e non perder esos 285.000 euros para que se faga a reforma do Pazo da Cultura. Pero que o problema do Pazo da Cultura non é o suministro do ascensor, porque había o proxecto de facer unha segunda cuberta e na cuberta non se lle tocou absolutamente nada. Agora viránnos a decir que chove. É que fai moi mal tempo e que non se pode facer a cuberta. Pero isto foi presentado no mes de marzo. Se lle dá un prazo de execución á empresa superior ao prazo de execución que marca a subvención, aí están os problemas. A Vila de Negreira, a vostede xa prodúcelle urticaria que lle falemos dela. E os viais estruturantes están como están. Os prazos do plan xeral están como están. Nós estamos aquí para poñer esas cousas en riba da mesa, con respeto e respetando o seu traballo e valorando o traballo, sobre todo, das persoas que confeccionan os orzamentos. Pero eu, de verdade, boto en falta un pouco de autocrítica, porque vostedes, agora mesmo acaba de decir vostede que a xente do rural de Carballo non se pode sentir abandonada. Para nada. Por qué? Porque eles poden facer uso de todas as inversións que se fan no centro de Carballo. Eso é o que acabo de interpretar eu das súas palabras. Agora espero que os consellos parroquiais que queden que lle expliquen así a xente nos consellos parroquiais. Que se están invertindo moitos millóns de euros en Carballo e que eles teñen que congratularse porque eles tamén poden facer uso desas instalacións que van a vir, que a día de hoxe non temos. Eu refírome a iso. Os números, o que din é o que din, que hai unha baixa execución e vostede xa está agora, parece que está poñendo a tirita antes que a ferida, falando de que hai problemas na contratación, problemas nos suministros de materiais, pero todos os concellos van a ter ese problema. E probablemente moitos concellos que teñen os mesmos fondos ou máis adxudicados dos fondos EDIL, que nós, van a ter moitos problemas tamén. E Carballo tamén os vai a ter. Por iso eu digo, vostede pode asegurar 100% que se van a facer todas as obras que están en ese proxecto? O gallá. E nós intentaremos que iso, na parte que nos corresponde, que saian adiante. Agora, hai que ser un pouquiño máis prudente, pero ao mesmo tempo tamén hai que ser ambicioso. E temos unha capacidade de endevedamento. Eu non critico que o Concello de Carballo se endevede, non critico que o Concello de Carballo se endevede. Pareceme que é pouco ambicioso, porque tendo a capacidade de endevedamento que ten o Concello de Carballo a día de hoxe, tendo esa capacidade, temos eivas moi importantes en Carballo. E hai que pensar no Carballo do futuro pos próximos 20 anos. E nós dicimos que non está respondendo este orzamento aos retos reais de Carballo. E eu sinto moito que lles moleste que o digan, pero nós temos unha representación da parte da Vila de Carballo que non está de acordo con todo o que fan, por moito que vostedes crean que o fan todo perfecto. Non é así. Eu simplemente yo digo, onde están as políticas de vivenda máis alá que ceder un solar para que veña a Xunta de Galicia a facer obras? Pódense facer cousas no ámbito da vivenda en Carballo. Carballo é unha das vilas con máis vivenda baleira de Galicia. Hai que consultar os datos do INE. E hai un problema moi serio de alquiler en Carballo. Moi serio. É certo que moitos dos problemas da vivenda veñen por unhas leis que vostedes están apoiando no goberno central. Pero vostedes tamén poden aportar o seu graniño de area. Os problemas serios da xente teñen que depender de todas as administracións. A vostede molestalle que eu diga iso, pero que vostede fala da Diputación, da Xunta, eu cada vez que me salgo un pouco do que é Carballo, vexo xestos, caras, bueno, pois eu estou aquí precisamente para poñer o punto de oposición e dicirlles que non está todo feito. Eu o que lle digo é que tampouco nos poden vender que a prioridade son as persoas.
porque os servicios sociais e o emprego quedan atrás. Miren, o orzamento de servicios sociais e emprego a min danme 4,8 millóns de euros. En cultura e deporte supérase os 7 millóns de euros. Eu estou a favor. O gallá en vez de 7 foran 10 millóns en cultura e deporte, pero é que eu creo que estamos desequilibrados. Estamos desequilibrados, porque o que importan son as persoas. Entón, ao mellor, esa folla de ruta que vostede di que teñen, hai que revisala. Eu aí o deixo. E despois, o que sí que se executa son os servizos externalizados. Eso execútase 100%. Temos unha cantidad importante, máis de 6 millóns de euros, en contratos. Contratos que son cada día máis caros, cada día máis costosos, pero é que a cidadanía non ve melloras nos seus servicios. Por certo, externalización que é cada vez máis, que é xusto que vostedes critican alá onde non gobernan. Que iso tamén hai que dicirlo, porque os veciños cada vez pagan as taxas máis elevadas. Este ano non sube, señora Lendoiro, pero é que vostedes ao principio deste mandato subiron os impostos, co voto en contra do Partido Popular. E despois temos unha aposta pola promoción económica totalmente insuficiente, precisamente mirando o que vostede di, señor Regueira, porque nós somos un concello que debe ser motor da comarca. E 1,34 millóns de euros en comercio, turismo e PEMES para nós quédansenos escasos. Sinceramente, quédansenos escasos. Nós o que decimos é que non hai unha visión de futuro, que o concello efectivamente depende en exceso de outras administracións. As transferencias superan os 16 millóns de euros. Nós non decimos que non sexa positivo recibir fondos, o gallá viñeran máis. Pero o que nós decimos, e o que queremos poñer en riba da mesa, é que é moi perigoso depender desas transferencias para manter servicios esenciais. E iso é o que está pasando a día de hoxe en Carballo. E Carballo necesita máis autonomía financiera e unha mellor planificación fiscal. Polo tanto, nós cando falamos de que é un orzamento de trámite, estámoslo xustificando. Poden estar máis de acordo ou menos. E nós non entendemos que este orzamento sexa malo porque gaste moito ou gaste pouco, ou porque sexan 37 ou que fosen 40 millóns. Nós decimos que este orzamento é malo porque non vai a transformar absolutamente nada. E verémolo co tempo. Porque non responde aos problemas reais da xente. E porque non aproveita a capacidade financeira deste concello. Tampouco marca un rumbo cara ao Carballo dos próximos 20 anos, porque hai que pensar en eso. Hai que pensar no Carballo dos próximos 20 anos, porque temos que transformar Carballo. Vostedes din que levan moitos anos transformando Carballo. Aí discrepamos. Por iso nós estamos aquí e vostedes están aí. E nós pensamos que Carballo merece máis ambición, merece máis planificación, merece unha folla de ruta, claro, que nós discrepamos cando vostede di que teñen unha folla de ruta, non a teñen, sinceramente. En definitiva, eu creo que queda máis que xustificado a falta de apoio aos orzamentos. Eu entendo que a vostedes lle gustaría que nos alabásemos aquí estes orzamentos, según vostedes son maravillosos, poñerán a funcionar toda a súa maquinaria mediática para facerlle ver aos carballeses que este é o orzamento que vai a cambiar Carballo no ano 2026, ano preelectoral, tamén hai que dicilo, e veremos a ver o que pasa dentro dun ano, cando estemos aquí, analizando os orzamentos do 27 e como foron executados estes orzamentos do ano 26, que para nós, insisto, serán de novo unha oportunidade perdida para Carballo. Creo que o vocero do BNG quere contestar un pouquiño, verdad? A ver, capaz de ser breve, non? Primeiro, eu que todo o mundo me regaña de alguma maneira por non traer nunca nada escrito, dubido que acabe as miñas intervencións sempre coas mesmas frases, pero bueno, é posible. En todo caso non había videoacta, pero había secretaría que levantaba acta, entón podese mirar, pero se teño unha virtude que me repito pouco, pero bueno, en todo caso está consignada a partida orzamentaria para o Centro de Servicios Sociais, para a redacción do proxecto, que se prevé que a redacción do proxecto leve sobre 6 meses, 225.000 euros, por lo tanto aparece nos orzamentos.
acabamos de chevar aquí por se non o tiña presente, pero sí que aparece. Por lo tanto, a min só resta agradecerlle o seu voto de abstención, que eu tomo como certa confianza e certa esperanza nos números que traen os orzamentos e que nós esperamos cumprir. Outra cousa dirá a realidade, pero nós evidentemente teremos aquí para cumplir. Señor Lorenzo, o que parece que non podemos facer valer os orzamentos somos nós. Eu dixen en todo momento que vostedes podían facer a oposición que lle dara gana. Faltaría máis, por o simple feito de non redactalos vostedes. E que a oposición está para eso, para facer crítica. Eu non cuestiono a crítica da oposición, pero que vostede a min me bote un rapapolvo por defender os orzamentos que elaboramos no meu goberno, home, pareceme un exceso, sinceramente. Acabame de dar vostede un rapapolvos. Vostede non se dá conta que me está dicindo que non podo defender os orzamentos, que creemos que son maravillosos. Non me faltaría máis. Se non creamos que foran maravillosos, nos traeríamos aquí para aprobar. Por certo, son tan maravillosos que nunca tuvamos uns tan grandes, nin con tantas expectativas de futuros. Como non nos van a parecer maravillosos? Claro, nos parecen maravillosos. Mire, hai cousas que efectivamente hai que esperar por elas. Vou dicir 3. Porque, mira vostede para arriba, ainda non sabe o que vou dicir, pero eu da Deputación falei por unha alusión mínima ao plan de obras e servicios. E vostede xa se picou. En cambio, vostede pode dicir o que queira da Xunta e nós non podemos picarnos. Mira, podemos esperar por a variante de Carballo, podemos esperar por a ampliación do polígono de Berto, e podemos esperar por o centro de saúde. Por esas 3 cousas podemos esperar. Por algunha delas levamos esperando máis de 12 anos. Mire se temos paciencia. E vou dicir outra cousa, e non lle pareza mal, por onde están vostedes, persoas ás que respeto moito no plano personal e no político tamén, ainda que discrepe de vostedes, pasaron voceiros e membros dese partido político de moitísima talla política. Aquí houve sempre unha oposición responsable e en algúns momentos de moitísimo nivel, cos que eu, que me gusta a política, teño disfrutado moito. E temos tido debates intensos e incendiarios en ser capaces de ir tomar un café despois ás cafeterías de enfrente ao Concello. Eu eso valoro moitísimo. Pero por aquí pasou xente do Partido Popular co que me precio de ter incluso amizade persoal. Por lo tanto, eu creo que hai que valorar o traballo que fixeron aquí outras persoas que, tuveron os resultados que tuveron. Algo faríamos ben os demais, digo eu, e neso influiu tamén o Partido Socialista cando estuvo no goberno, e incluso da Regalega cando estivo tamén no goberno, porque non sempre fomos nós solos. E mire, nós empezamos aquí con 6 de 21. Con 6 de 21. Ora ten vostede razón, somos 13 de 21, pero empezamos con 6 de 21. Vostedes empezaron con 10 de 21, e agora teñen 6 de 21. Só lle digo para que faga tamén ese análisis. E mire, Vila de Negreira, efectivamente, eu aquí teño recoñecido cando hai dificultades, creo que están nas actas as dificultades que temos. Pero mire, das vías estruturantes temos 3 acabadas, de 4. 3 acabadas de 4. E mire, cando falamos aquí de execución do orzamento, de datos, etc., non falaba do SEDIL, falaba dos orzamentos ordinarios, e das dificultades que temos dos orzamentos ordinarios. Vostede fala do Pazo da Cultura. Non é un simple feito do ascensor. A empresa contratista tiña tamén dificultades para conseguir as chapas metálicas de aluminio. Non encontrou suministrador. O mercado está así. Pero recomendolle, insistolle, que yo diga aos seus compañeiros da Xunta, porque os escoitei eu, procuro escoitar a todas as administracións públicas cando teño oportunidade. E escoitei a Xunta de Galicia falar da dificultade de cumplir cos proxectos, porque mire vostede, desde que a forza política, vostede, ao mellor desto, ainda non tuvo oportunidade de pasar por un goberno, pero vou explicar brevemente, e permítame así, o paternalismo, de decirlo de alguma maneira. Desde que un goberno ten a intención de facer algo e o aproba no seu de goberno, ata que se tramita e ata que se executa, non pasan meses, pasan anos. En eses anos, en esta situación socioeconómica a nivel global, por as guerras e outros conflitos, os contratos chegaron a fluctuar máis dun 40% nos precios de materiales de construcción. E cando se saca da contratación por o proxecto inicial, non hai empresas que queiran entrar en pérdidas para executar.
Esa é a realidade que temos. Non a tan o Concello de Carballo, témola todas. E mire, fala vostede de cuestións das transferencias e todo eso. Eu insisto no meu razonamento. E se quere un día facemos un debate público. Non comigo, que entendo bastante pouco destas cousas. Pero vostede non é un experto do PP, ou está vostede, outros non é un experto do PSOE. O mellor chegamos á conclusión, se somos rigurosos, de que a lei de financiamento das administracións locais é a materia pendente. Porque todas as administracións locais, a Deputación tamén, dependemos das transferencias. Porque só hai outra maneira de ser, de alguna maneira, autónomos en materia de investimentos, é subirlle os impostos á nosa sociedade. Se non recaudamos máis, diferente, nós non temos tendas nin cousas así. Nós dependemos dos impostos que recaudamos, das tasas que cobramos e das cousas que sacamos a contratación. Non hai outra maneira de financiarse. É unha de dous. Ou nos transfiren diñeiro, ou senón temos que cobrarlle aos nosos propios cidadáns e ciudadanas. Por lo tanto, se ten vostede outro método, dígame cal é, pero non o coñezo. E logo falaba vostede xa de política de vivenda. Home, eu quero lle recordar que se unha cousa non teñen competencias as administracións locais é en materia de vivenda. Home, só faltaría que nós lle arregláramos a política de vivenda ao Estado e á Xunta. Eso non podemos facer. Que non fixo unha sola vivenda pública en todos estes anos son outros, non nós, porque nós temos que facer. Non temos ninguna competencia en materia de vivenda. Ninguna competencia en materia de vivenda. Non quererá vostede que sangremos máis a xente de Carballo asumindo aínda máis competencias impropias. E logo xa, permítame que diga unha cousa, e non me queda máis remedio que falar da Xunta. Os servizos asistenciais fanse por transferencia e por delegación. Sabe canto nos paga a Xunta por cada hora de asistencia domiciliaria ao Concello de Carballo? Canto nos transfire? Cando nos tiña que transferir un 100%. Sabe canto nos transfire? 7 euros. Canto estamos pagando? 12 euros. Canto pagamos nos de hora? Esa é a cuestión. Non tengo máis cuestións que decir. Entón, evidentemente, isto é así. E xa, isto tamén é recurrente. E isto, outros portavoces, como di usted, do Partido Popular en outras etapas, tamén non lo decían. Parece ser que somos pouco ambiciosos e que os gobernos de esquerdas teñen que ser ambiciosos. Tamén nos din que, curiosamente, que somos poucos de esquerdas, que xa é o que nos falta, non? Por escoitar. Resulta que estamos aquí, para unhas cosas somos uns radicales terribles, e cada vez que chega o debate dos orzamentos, é que ustedes fan política de dereitas. A política de dereitas temos que facer nós. Nós facemos a política que entendemos que é razonable e que pode soportar e mellorar a sociedade de Carballo. Non sei se é de dereitas ou de esquerdas, é política prudente, evidentemente. Non arriscamos nada, por eso tampouco queremos arriscar máis do debido nos fondos EDIL, porque de momento non nos fan falta máis deses 900.000 euros, e é o que imos a pedir. Bueno, agora, eu creo que fazer unhas boas cuantas reflexións, ainda que solamente tamén xa sexa por alusións, pero eu creo que cando hai un debate orzamentario, exixe facer un análise dende logo menos polo miúdo, porque neste caso, sobre todo na fase de réplica, insistíronse en cuestións moi concretas, está ben, é totalmente lexítimo, pero un análise dun documento como é un orzamento dun concello, eu creo que exixe unha visión moito máis global, e tamén unha crítica, que sempre pode ser, e así debe ser, máis global. Por que? Sobre todo análise. Porque cando falamos deste documento, deste orzamento, que é o que vai marcar o que se pode facer durante o próximo ano neste Concello, hai que medir, eu creo que un pouco máis a crítica. Por que? E vou dicir por que. Porque cando nos pasamos de frenada, eu creo que perdemos credibilidade a hora de analizar un documento. Eu díxeno moitas veces, no Parlamento, eu creo que non se pode criticar por criticar. Porque criticar por criticar o que fai é precisamente iso, é dicir, enriquece pouco, aporta pouco, e o que fai é que quen o fai
perda credibilidade. Eu creo que aquí neste orzamento, hai cuestións e realidades que están absolutamente fora de dúbida. En primeiro lugar, que estemos ante os orzamentos máis altos e ambiciosos da historia do Concello de Carballo. E isto é, no cuantitativo, sen dúbida ninguna, 37.673.150,02 millóns de euros, pero que además supoñen un incremento respecto ao orzamento anterior dun 10%. E aquí tampouco non se lle dou demasiada importancia. Despois tamén, son os orzamentos ambiciosos? Pois claro que sí, polo impacto transformador que vai ter o gasto previsto para a inversión para o ano 2026. Hai que ter en conta, e supoño que farían as contas cando analizaron os orzamentos, que aumenta 7,9 puntos porcentuais respecto ao 2025 esa inversión, pasando a representar o 9,6 do orzamento total do ano 2025, agora, no ano 2026, é o 16,96% do orzamento total. E aquí nada se dixo sobre isto. A capacidade inversora do Concello de Carballo pasa dos 97,72 euros habitante do ano 2025 aos 202,26 euros habitante para o ano 2026. Despois, cando falamos de investimentos, eu creo que está claro que neste orzamento que se busca un equilibrio entre as parroquias e a zona urbana. Nas parroquias hai investimentos reais e directos, como o abastecemento e saneamento da Grela e o Monte do Carme, a rede de abastecemento de auga potable desde o Almacén a Vilar de Francos, en Artes. E destínase á mellora de vías no rural co plan de conservación, mantemento e reparación 300.000 euros máis. É dicir, estamos falando solamente nestas actuacións 1.171.815 euros, que ademais complementan actuacións executadas no ano 2025, tanto que se fala aquí de falta de execución, en parroquias como Rús, en Sísamo, en Tecruces, en Cances ou en Aldemunde. Despois, na zona urbana, hai unha cantidade de case medio millón de euros que vai a aportación municipal na obra da Avenida de Fisterra, o 30%. Benvida sexa esa obra. E xa era hora tamén, porque hai que recordar unha cousa que parece que non quedou demasiado clara na súa intervención do portavoz do Partido Popular, que sabía é de titularidade autonómica. Ou non é de titularidade autonómica? Quen debe actuar e quen é obligado ao mantemento desa vía? A obra da Praza de Vigo, con a aportación da Diputación, o Concello pon o 20%. A adquisición dos terreos da Lagoa, claro que sí, para seguir avanzando na cidade deportiva. Ou a reforma da pista de atletismo no Chorís e tamén a da Milagrosa. E a isto todo hai que sumarse todas as actuacións subvencionadas no Plan Carballo a Man, que son a reurbanización da Plaza do Concello, reurbanización da Rúa Cervantes e Gran Vía, túnel de Cesteiros, a reforma do primeiro piso do mercado e redes wifis para os centros sociais, entre outras. Estamos falando de 2.324.225 millóns de euros subvencionados con fondos europeos EDIL. Que parece que aquí o EDIL é case unha plaga divina, en vez de tomalo como unha noticia positiva para Carballo. Que, ademais, é posible acceder a eses fondos EDIL porque se fixo un traballo previo importantísimo e intenso en canto á xenda urbana, que é a ferramenta, o instrumento que nos permite agora acceder a estes fondos EDIL. E tampouco se ten en conta. Eu creo que despois o Partido Popular e o Partido Socialista en ocasións, non sei. Eu creo que todo o uso da palabra, eu creo que o alcalde pode facer unha reflexión sobre todo o que se acaba de comentar aquí sobre os orzamentos, señor Rubén Lorenzo. O que temos que ter claro é que hoximos a votar a aprobación do que é, sin dúbida, o documento máis importante dun concello, que é unha ferramenta fundamental que permite planificar, organizar e controlar os recursos económicos do concello. E para que? Para atender a algo tan básico como as necesidades dos nosos veciños e das nosas veciñas. E aquí hoxe non hai ningún comentario positivo sobre este orzamento. É que non o ten. Esta é a pregunta que lle fago tamén aos grupos de oposición. Eu creo que a responsabilidade tamén exixe analizar os documentos con certa obxectividade. Este documento, este orzamento, como ben dicía o portavoz do BNG, é os orzamentos máis potentes da historia desta vila. E tamén, quizá, os que van marcar o futuro da nosa vila nos próximos anos. Na elaboración deste orzamento hai un traballo imprescindible e inestimable do personal técnico dentro do Concello, é dicir, dos servizos económicos, da tesorería e tamén de intervención, que parten de previsións reais e prudentes dos ingresos, que aquí tamén se falou moitas veces, e eu creo que son palabras grosas falar de ingresos dubidosos, de ingresos inflados,
Son os técnicos os que elaboran esas previsións. E, desde logo, dende a parte política que facemos é, como sempre fixemos e temos por costume, escoitar os técnicos. Porque hasta agora os resultados están aí. Os resultados están aí. Son previsións que se cumplen ano tras ano. E non están infladas, ao revés. Son moi prudentes, o cal se lle agradece aos servizos técnicos deste Concello. Escoitar é ter en conta os técnicos e as técnicas e as súas previsións. E isto é un exercicio de responsabilidade de goberno. Só así se poden acabar uns orzamentos como estes que eu creo que son realistas e responsables, que é os que lle estamos a presentar. E por iso, cando vostedes falan de que son continuistas, bueno, pois será, non? Pois seguramente. Pero tamén son realistas, prudentes e garantes de estabilidade futura. Iso tamén podemos dicilo ben alto e ben claro, E tamén amosan unha liña estratégica que seguida polo Goberno, que vai en dúas liñas fundamentais. Mellorar e reforzar os servizos públicos e, en segundo lugar, manter o ritmo inversor deste Concello. Eu creo que algo importantísimo na vida política é escoitar. E nós, desde logo, a hora de elaborar estes orzamentos, escoitamos os técnicos en canto ás súas previsións en ingresos, en todas estas cuestións de ingresos propios, e tamén escoitamos a veciñanza a hora de planificar as inversións. Eu creo que é un orzamento, xa lle digo, que é para ter en conta, que vai marcar o futuro de Carballo nos próximos anos, que os fondos EDIL van a actuar como un acelerante para acadar proxectos que estaban xa planificados, que formaron parte desa planificación e que son estratégicos. Cando falamos dos fondos EDIL, a mí recórdame, insisto, que falan case dun xeito negativo. Cando viñeron os fondos europeos, cos fondos europeos, fíxose a nova captación do Añón Bardoso e o Fórum. Cos fondos de Estado, fíxose a reforma do mercado, está aí, son obras que están aí e que se executaron. Por lo tanto, é unha pena que hoxe non houberan aportado dende a oposición algo máis positivo. A crítica, lóxicamente, calquera orzamento é susceptible de mellora, pero eu creo que houve unhas comisións informativas na que pudo haber aportacións por parte dos grupos da oposición e non houve ningunha. Entón, creo que non é unha boa nova que se adopten esas posicións quizá tan negativas nun momento que eu creo que é ilusionante por acadar esos orzamentos e polos números cos que estamos a xogar e, sobre todo, con esa estrategia que está encima da mesa e que refrenda unha acción de goberno que vai a seguir e que vai marcar o futuro de Carballo nos próximos anos. Por lo tanto, procederemos á votación, neste caso, do punto... Aquel era o número 4, por parte do Partido Socialista, abstención, por parte do... En contra. Señor, eu creo que o debate está cerrado. É dicir, eu creo que houve un turno, houve unha exposición e houve unha réplica. E, entonces, apróbase o orzamento do Concello de Carballo, neste caso, recollido no punto número 4, con 13 votos a favor, 2 abstencións e 6 votos en contra do Partido Popular. Gustaríame pedir a palabra. Sí. Sí, xa o comentei cando estaba o anterior alcalde e vexo que en este caso é incluso máis acuciado. Eu creo que vostede ten que presidir o pleno e que se está extralimitando, simplemente para que conste en acta, que consideramos que se está extralimitando da súa función presidindo o pleno. Vostede non está facendo agora unha rolda de prensa dos orzamentos. Eso xa o fixeron vostede e a súa concelleira o venres diante dos medios. Estamos no pleno e vostede está facendo apreciacións sobre o modo de analizar que temos os grupos da oposición e está facendo un sesgo político do seu grupo que vostede xa ten un portavoz. O que non podemos aceptar é que haxa 2 portavoces do BNG e que un deles sexa quen ten que presidir o pleno. Simplemente para que conste en acta que nós non estamos de acordo con que se... Como comprenderá o portavoz do Partido Popular, como presidente, efectivamente, presidindo este pleno, podo intervir cando entenda que así é necesario.
Foi o que fixen. Creo que fixen unhas reflexións e incluso podría haber amparado esta intervención en alusións. Creo que non é de recibo a súa crítica, lóxicamente que consta en acta, pero creo que o reglamento ampara a intervención que acabo de... A portavoz do Partido Socialista. Sí, señora. Discúlpeme, eu non me vou a meter nunha cuestión de orden, aínda que, bueno, pero sí lle vou dicir mesmas palabras que utilizou o voceiro do BNG para referirse ao voceiro do Partido Popular. Vostede na súa intervención, que ten todo o dereito a facela e a defender o que usted considere, usted o presidente deste salón de plenos, parece que nos botou unha bronca aos membros da oposición por non aportar nada positivo a estes orzamentos que lle recordo que son os orzamentos do seu grupo municipal, do seu grupo de goberno e como vostede ben acaba de dicir que a estrategia, que a folla de ruta que vostedes consideren. Eu creo que as súas palabras, eu por alusións teño que dicir que ao mellor as súas usted é libre de intervir como queira, pero ten que respetar os membros da oposición para que interviñan e opinen e pensen o que queiran. Gracias. Eu creo que os membros da oposición tiveron un debate, é dicir, unha quenda, as quendas para expresar o que pensaban dos orzamentos, houve unha quenda de réplica e simplemente este alcalde, é dicir, o que fixo é exercicio das súas prerrogativas como presidente do pleno para puntualizar determinadas cousas. E volvo a dicilo, eu creo que o análise ten que ser máis global e, sobre todo, ten que ser máis obxectivo, nada máis. Pasamos ao punto número 5, contrato administrativo de servizos enerxéticos para o alumeado público do Concello de Carballo, aprobación da proposta de estrutura de custos de actividade. O dictame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas del 22 de decembro de 2025 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do Concello Delegado de Contratación Feiras e Mercados e Participación Veciñal de 17 de 12 de 2025 contida no expediente referenciado, cuya parte expositiva se transcribe e é coñecida polos grupos. Toma a palabra o señor Varela Rodríguez para expor que se trata dun trámite preceptivo pola normativa contractual como paso previo á licitación dun servizo. A vista do anteriormente exposto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente con 7 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e 4 abstencións dos grupos do Partido Popular e do PSDG-PSOE a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar a proposta de estrutura de custos de actividade de servizos denominados Servicios Enerxéticos para o Alumeado Público do Concello de Carballo, elaborada con data 16 de 12 de 2025 pola consultora Proeco Ingeniería SL e presentada no rexistro electrónico do Concello de Carballo en data 16 de 12 de 2025. Segundo, someter a proposta de estrutura de custos da actividade a un trámite de información pública por un prazo de 20 días hábiles mediante anuncio no tabuleiro dictal do órgano e anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e na plataforma de contratación do sector público. Terceiro, remitir a proposta da estrutura de custos á Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de Galiza. Non sei se os grupos queren fazer algunha manifestación sobre este punto. No, o noso grupo vai manter o sentido do voto, unha cuestión técnica, un trámite legal que hai que facer, non temos nada que engadir. Gracias. Polo Partido Popular? Tamén nos vamos a abster precisamente polos mesmos argumentos, é unha cuestión técnica e esperemos que este sea un paso para poder chegar a adxudicar ese futuro contrato. Ben, pois entendo que con abstencións do Grupo do Partido Popular e máis dos Partidos Socialista e os votos a favor do Grupo de Goberno, dos 13 votos, apróbase o punto número 5. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, recoñecemento de brigas de exercicios anteriores, expediente 4/2025. Aprobación. O dictame da Comisión Informativa... Sí, o dictame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas del lunes 22 de decembro de 2025
establece o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta da alcaldía de 17 de 12 de 2025 contida no expediente referenciado, cuyas parte expositiva se transcribe. Achégase a redacción de facturas asinada polo alcalde o 17 de decembro correspondente a prestacións realizadas en exercicios anteriores e de importe de 22.797,36 euros. Nas facturas incluídas na antedita relación queda acreditada a execución das obras ou servizos ou a recepción dos efectos e contan con conformidade do alcalde ou concelleiro delegado competente e, no seu caso, do personal municipal responsable. As facturas constan debidamente registradas na contabilidade municipal e existe crédito adecuado e suficiente na aplicación orzamentarias correspondentes. A intervención municipal emitiu informe ás anteditas facturas. A señora Lendoiro toma a palabra para indicar aos membros da comisión que o informe de intervención remitido co expediente non se corresponde co xeto do mesmo, pero que mañá, polo día seguinte, sería incorporado o correcto ao ser subido á plataforma o correspondente a outro expediente. Por todo isto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente, con 7 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e 4 abstencións dos grupos do Partido Popular e do PSDG e PSOE, a proposta presentada, e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente número 4/2025 de recoñecemento de obligas de exercicios anteriores con cargo ao orzamento 2025 por importe de 22.797,36 euros. Non sei manifestar algo ao Partido Socialista. O noso grupo mantén o sentido do voto e facemos referencia ao mesmo argumento que utilizamos cada vez que hai un recoñecemento de obrigas. Os proveedores teñen que cobrar e hai que pagarlles. Gracias. Polo Partido Popular. Abstención. Hai, polo tanto, o punto número 7 sale aprobado con 13 votos a favor do BNG. Perdón, 13. Dixen 7? Non, punto 7. É o punto 7. Punto 6, perdón. Punto 6. Con 13 votos a favor do BNG. O voto a favor tamén, entendo... Non, abstención. Abstención do Partido Socialista e abstención tamén do Partido Popular. Agora pasamos ao punto número 7, que é estimación parcial da solicitude de declaración de compatibilidade para o desenvolvemento dun segundo posto de traballo no sector público. Aprobación. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do luns 22 de decembro di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta contida no expediente con a parte expositiva que se transcribe e que xa é coñecida polos grupos. A vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente con 7 votos a favor, pon 8 aí, correxilo, 7 votos a favor do grupo do BNG e do PSDG e 3 abstencións do Partido Popular. A proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: estimar parcialmente a solicitude que se presentou o 16 de 12 do ano 2025 nos termos concretados e estímase a solicitude de compatibilizar o posto de traballo a tempo parcial no Conservatorio Profesional de Música do Concello de Carballo, percusión, co posto de traballo a tempo parcial de profesor de percusión no Conservatorio de Música do Concello de Betanzos. Este recoñecemento de compatibilidade manterá a súa vixencia mentre non se modifique sustancialmente a xornada de traballo, o horario e as condicións retributivas da interesada que foron tidas en conta a hora de valorar a súa petición de compatibilidade. A tal fin, deberá presentar unha declaración responsable. No punto número 2, desestímase a solicitude relativa a compatibilidade de outras actividades independentemente de que sean públicas ou privadas, sen renunciar a ninguna parte de sueldo do Concello de Carballo e co fin de completar a súa xornada laboral. 3. Notificar este acordo no prazo de días hábiles dende a súa data. O Partido Socialista mantén o sentido do voto. Vamos a apoiar esta estimación parcial da compatibilidade desta traballadora. Polo Partido Popular. Nos, unha vez escoitadas as explicacións de por que é parcial e non é total a estimación e rexeitada esa parte que non ven ao caso, vamos a modificar o voto manifestado na comisión e votaremos a favor. Polo tanto, resulta aprobado o punto número 7 con 13 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego. É unánime, non? É unánime, sí. Vale. De todos os grupos. E agora pasamos a
a parte de control. Resolucións da Alcaldía ditadas entre o día 19 de 11 do ano 2025, número 3.498, e o día 22 de 12 de 2025, número 3.970. Expresamente, resolucións 3.445/2025, de 17 de novembro, patrimonio, actualización do inventario municipal, cancelación do edificio sito na Rúa do Sol e alta do solar correspondente. No punto número 9, acordos da Xunta de Goberno Local, actas da Xunta de Goberno Local do 17 de 11 de 2025 a 1 do 12 do ano 2025. Punto número 10, rogos, non sei se hai rogos, por parte, non hai rogos por ningún parte dos grupos, entendo que preguntas tampouco. Por lo tanto, damos por finalizada a sesión, pero non sen antes felicitarlles o ano, neste caso a todos os grupos, todos os concelleiros e concelleiras presentes hoxe no pleno e tamén ao público asistente, desexándolle os mellores desexos para o próximo ano e que todos acertemos nas decisións políticas que se adopten, porque estou seguro que van ser boas para Carballo. Un bo ano para todos e para todas.